Cando me chamaron para dar o pregón da festa do queixo, dixen, seguro. Eu non estou afeito a facer estas cousas, sí, salir na tele sí, pero ali diante de tanta xente non sei se serei capaz, Isto non vai ser fácil, xa vos lo dixo eu. Mirei en internet como se facía isto dos pregóns, porque eu teño dado pregóns, pero desta maneira nunca. Así tendo que vir peinado e arreglado. Entón, primeiro, polo que vin, saúdas ás autoridades. Saudar, sobre todo, aos veciños, non? Porque este é o que chama modo galloso. Un saludo para os da Castañeda, un saludo tamén para os da Mella, Boente, Brandeso, Branza, Burres, Calvos de Sobrecamiño, Campo, Dodro, Don Bodán, Figueiroa, Lema, Maruxo, Oíns, Pantiñobre, Rendal, Santa María de Arzúa, Tronceda, Viladavil, Vilantime e Viños. Xa sabía que algún tiño que decir mal, menos mal que foi o último. Viñós, que se den por saludados todos os que forman parte da denominación de orixe protexida Arzúa Ulloa, non sei protexida de quen, xa me explicarás, presidente. Supoño que dos ratos, porque o queixo está bo. Seguindo cos saúdos, quero saudar a José Luis García, que me extrañou moito, pois sendo do bloque, debería ser Xosé Lois, a lo mirar. E facer un pregón, dicíavos, non é fácil facer un pregón, porque para min é a primeira vez. E as primeiras veces xa sabedes que nunca é fácil. As primeiras veces, sobre todo, nunca sai como un quere, non? Pénsalo dunha maneira as primeiras veces e non che sae tal e como imaginabas. Teño feitos en parella. Non, monólogos digo, señora. Pro ano, traédeme de pregoeiro ao lado do pregoeiro que tea a queixeira o queixeiro máis vello de Arzúa e a él dádelle o aplauso que merece porque de verdade vós si sodes os verdadeiros pregoeiros desta festa.